o cambio de empresa xestora das votacións. En terceiro lugar, a implementación do sistema de confirmación de voto por envío dun SMS. En cuarto lugar, a renovación das claves de acceso á plataforma no momento da votación. En quinto lugar, a contratación dun servicio de autoridade de votación externa que verifique a limpeza do proceso de votación. E, en sexto lugar, a implementación na papeleta de votación do nome completo das persoas que integran cada unha das candidaturas. Paso a facer un comentario breve sobre cada unha delas. En primer lugar, o cambio da empresa xestora do ficheiro informático que contén o censo de Marea. Dentro do relato de feitos probados que quedou constatado como consecuencia das auditorías practicadas, quedou evidenciada que a persoa informática contratada para xestionar o ficheiro que contiña o conxunto dos datos dos inscritos de Marea cedeu de forma indebida as claves a unhas persoas que non estaban autorizadas nin regulamentariamente como consecuencia do que establecen os estatutos de Marea nin legalmente como establece a Lei Orgánica de Protección de Datos. A maiores desto, foi constatado tamén como consecuencia desa auditoría a copia completa dos datos censais de todas as persoas inscritas, é dicir, unha descarga completa do censo.